Eu dende nena ia cos meus pais a festa do Corpus e me encantaba ver como de repente as rúas estaban pintadas e se iban enchendo de alfombras de cor, con aquel traballo tan importante que realizan as veciñas e os veciños de Ponteareas. O que pretendemos é compartir con todos esta obra de arte colectiva, a maior obra de arte colectiva dos veciños e veciñas de Ponteareas, que son as alfombras de flores durante un espacio de máis de un quilómetro, para que se leva traballando tempo e que se pode ver, bueno, pois, na noite do sábado e no domingo, neste caso domingo de 18. Hai dous verdes, un é a folla da urza, da urceira, e outro que é o buxo. O azul, son dous tipos de azul, un máis oscuro, un máis clariño, que é hortensia. Despois utilizamos a folla da carqueixa, que é xusto que está no centiño da estrela, e entre as hortensias azuis, a cáscara de piñeiro, e a carriza, que está despois da estrela inicial do centro, e ao que está perfilado por fora é con coca de eucalipto e por dentro con árnica, os petaliños do árnica. E despois o que están así rosiña no medio son pétalos de rosa deshidratados e picados. É unha pequena mostra. Despois cada rúa ten os seus segredos e utiliza uns materiais propios de súa identidade. O Concello de Ponteareas, o seu alcalde, o seu goberno, teñen o apoio total e absoluto para que esa declaración de ben inmaterial sexa unha realidade canto antes.